Un café en Ames, con Seu Bermúdez. Hoxe quedamos para un café en Ames con Arcea Adames, un centro ocupacional para persoas con discapacidade intelectual ubicado no Milladoiro. Estamos con Natalia Castro, directora e educadora, con Cristina Lamas, educadora, e cos integrantes ao completo de Arcea Adames. Benvidos a un café con Ames. Imos a comezar falando con Natalia e con Cristina e despois pasaremos vos o micro a todos e cada un de vos. Temos unha pregunta ensaiada, a ver que tal nos sale. Benvidas, Natalia e Cristina, como estades? Moi ben, moitas gracias. Moitas gracias a vos pola vosa facilidade para vir aquí. Sei que tivestes que montar unha infraestructura bastante importante de autobús, cambiar os vosos horarios de comida e vos agradezco moito que esteades aquí con nós para contarnos un pouco o día a día do voso centro. Vale, gracias por la invitación. Tenía muchas ganas de venir. Cando comezou a aventura de Arcea Adames? Uf, a aventura de Arcea Adames comenzou en 2003. Xa llevamos unos cuantos aniños traballando. E vos, Cristina e ti, canto tempo levades? Yo desde que empezó la asociación y Cris hará, ¿cuántos años? Desde el 2009. Guau. Imos a pasarlle este micro a Cris. A ver, podedes pasarlle, cuidado co cable, a ver si nos escoita, si pode falar. Chegas máis ou menos ben? Hola, que tal? <laughs> Benvida, Cris. É que temos aquí o estudo de Ames Radio colapsao. Estamos todos aquí xuntiños e falando. Este traballo que facedes vos é moi vocacional, non? Imaxino que é algo que dende moito tempo tiñades dentro para compartir, non? Que nos podedes contar? Como teño na casa, Eva é irmán miña. Ajá. Y sí, nos toca todo muy de cerca. La verdad que somos unas privilegiadas porque creo que muy poca gente llega al trabajo y le dicen qué guapas están. Si nos cortamos su pelo se dan cuenta, si traemos un jersey nuevo también lo notan. Y si nos ven ahí un poquito, sabes, bajas de ánimo, ¿quieres un abrazo? <laughs> Ai, que guai. Y yo creo que no a mucha gente en muchos trabajos les pasa esto, ¿eh? Así que somos unas privilegiadas. O sea, que estos chicos y chicas son moi observadores. La verdad es que sí. Sí. E cal é a rutina habitual do centro? Estades abertos de luns a venres? De luns a venres de 9 a 5. Uh -huh. Digamos que nuestra rutina la podríamos separar como en bloques, ¿no? De 9 a 11 temos un momento de traballo, ás 11 paramos pa o café, porque si no, non temos forzas pa seguir diante. El café é sagrado, ya se sabe. Exacto. Y luego a las de 12 a 1:30 vamos a comer a una cafetería que se llama Ritrobo en Milladoiro, que siempre nos tratan muy bien, nos quieren moitísimo. Les mandamos un saludo desde aquí. Exacto, desde aquí. Hacen los mejores bocatas del Milladoiro sin desmerecer a nadie. Exactamente, <laughs> exactamente. Que ese va a ser nuestro menú de hoy, porque como cambiamos horarios para asegurarnos, ya dejamos, ¿verdad que ya dejamos os bocadillos encargados? Muy bien, Así muy que bueno, bien. muy bien. Y luego entre las 3, 3:30, hacemos el último bloque hasta las 5. Y bueno, vamos variando de lo que es trabajos manuales a, bueno, que es para practicar destrezas, o sea, trabajamos con cada persona lo que puede llegar a hacer y trabajar. Y luego también la parte educativa. Y el apoyo psicológico, que también... También, psicológico, logopeda, tamén estamos bien completitos. Sí, se abordan desde distintas áreas. E o que, pero, digo que o que sabe contar conta, o que non sabe contar carrexa, cada un traballa según as súas posibilidades. O outro día que vos fun visitar, cando vos convidei a vires aquí, estabades traballando nunhas pezas. Se nos queres contar algo máis, Cris, creo que a túa parte máis, non? Sí, estábamos traballando facendo cajetines para unha empresa que se chama Cumplán, que traballa para Finsa. E dependendo da caixa que sea, pois metemos dúas pezas de cada, ou catro ou seis. Entonces os que saben contar, pois contan dos ou cuatro ou seis. E os que non, pois mediante dibuxo con pezas, por exemplo, pois sabemos que ten que levar dúas destas, ou ten que poñer encima de dúas que xa hai, ten que poñer outras dúas. Entón, como xa ten dúas, xa pon encima das dúas que hai. Entón, ao final, claro, temos que revisar, ou ela ou eu, que todo este completo. Claro. Ao final se trata de que cada persoa aporte na medida das súas na medida posibilidades. Das súas posibilidades, sempre primando sobre todo a autonomía, actividades de vida diaria que practicamos agora, por exemplo, que estamos baixiños de traballo, facemos lectoescritura, e un, pois, por exemplo, ten que aprender a escribir sobre a línea de escritura, outro escribe que xa sabe escribir con mayúsculas B, V, verdad, Martín? Bien. <laughs> Outro, pois, ten que aprender a contar, outro ten que aprender a aprender, porque non fixo nunca nada e non sabe, entonces hai que aprenderlle a aprender. O sea, se eu lle digo, colle esta ficha e fai esta ficha, pero claro, se nunca fixo ficha, sabes? Non teño sabe. que enseñarlle a ler o que ten que facer. Entón teño que enseñarlle, porque non sabe. Outros, por exemplo, pois eso, que teño moita forza, pois eu non teño tanta forza, pois dígolle, mira, vente aquí e axúdame con estas caixas que pesan <laughs> 10 kilos cada caixa, ou eu non dou <laughs> aberto o carrito, ábreme o Martín o carrito, <laughs> verdad, Martín, que sabe? O sea, cada un colabora con que Jesús, por exemplo, non sabe contar, pero ti pides algo de axuda e el xa está de volta. Sempre está aí. Coa axuda, sabes? O sea, cada un ten as súas facilidades para facer as actividades, outros teñen menos, pero sempre potenciamos o positivo, sempre. Eso vai por diante. Autonomía e positividade, sempre. Imaxinádesvos un mundo no que se aproveitaran as características de todos e cada un de nós? É posible, eh? É posible, É sí. posible. De feito, algún mandámolo a outros centros a traballar de sueldo normal e puestos de traballo, a ver, a un centro especial de empleo, pero, oye, e si podes mandalos a vida normal, pa eso lle damos autonomía, para que accedan á vida, digamos, normal de todo o mundo. Que ben, que maravilla. Que de eso se trata, o centro trátase de eso, de que nos seamos un centro de paso. Darlles ferramentas Darlles para ferramentas para que, ou se alguén se marea, pois que ten que facer? Pois chamo por teléfono 112, non é o 112, é 112. Ambulancia. Porque Moi hai xente que non sabe contar. Entón, 112 sí, 112 é un nombre moi complicado. Moi complexo, entón, sí. 112, todo o mundo sabe marcar. Con que aprendemos? Cunha caixa de pisa, que Cristina Con reciclaxe tamén. Reciclaje a tope. Entón, cunha caixa de pisa aprendemos a marcar o 112. Que guai. E así. Para que nos conten un pouquiño máis das actividades que facedes no centro, imos a pasarlle o micro a todos e cada un das persoas que están aquí, e eles nos van a dicir o seu nome e nos van a dicir tamén cal é a súa actividade favorita. Comezamos por aquí. Sí, me parece moi ben. Veña, dinos o teu nome, porfa. Sou Mari Carmen. E que é o que máis che gusta do que fais no centro? Pois mostrarios. Mostrarios de que? Cóntasnos. Son como un tipo libritos. Ah. Que sirven para las ventanas. Ah, qué bonito. E que pos? Las terminaciones de las ventanas, ¿verdad? Sí. ¿Cuántos tienes que poner? 35 o 36. Uno de cada, ¿verdad? Uno de cada es después las tapas también y después Nati le pone los tornillos. Efectivamente, y controlamos que esté todo, ¿verdad? Que tenga su pegatina. Y controlamos que tenga pegatinas, porque si no tiene pegatina no vale. Díxome un paxariño onte que eras moi moi fan de Ames Radio. Sí. Sí? Sí. É verdad eso? Sí. Bueno. Pero de hace muchos, desde cuando estaba en Nazaré. Bueno, pues le mandamos un saludo a Nazaré, a Juan, que lo tenemos ahí en la pecera ayudándonos, y también a Belén. Muchas gracias, chicos. Ben, agora, cóntanos, porfa, como te chamas e que é o que máis che gusta Eu son facer? Martín. Martín. Vivo no Milladoiro, xa fai 31 anos que levo no Milladoiro vivindo. E bueno, cóstame, a ver, cando empecé a vivir no Milladoiro non me gustou moito, gustoume moito antes, pero ahora que me costa cando xa estou agobiado, ou estou na casa, ou cando estou Es que la lluvia no nos gusta, verdad, Martín? Hace que nos quedemos na casa, a choiva non nos gusta No. nada, que non? Eu E que é lo que máis te gusta facer no centro? Eu sempre viví nunha casa cando era pequeno de alquiler. Ajá. E agora como estou no Milladoiro nun piso, cóstame máis do que sabes? Bueno, pois xa te farás pouquiño a pouco. Sí. Cóntasnos que che gusta facer, Martín, no centro. Gústame facer poñer pegatinas nos mostrarios, como Ah. é moi divertido, e fago máis rápido, e máis tranquilo. Ajá. E falar, gústache falar? Falar, falo, pero Ah, sí, me gusta. Pa eso estamos na radio, pa falo falar. polos codos. Moi ben. Falo, pero cando estou alterado tamén me agobio moito, sabes? Bueno, pois non te agobies, que aquí Escoito a radio, ¿Y qué te dice Cris escoito cuando te radio, agobias? ¿Qué te dice Cris cuando te agobias? ¿Qué tes que me facer? relaje? ¿Y qué tes que facer? Así como Respirar. Respirar profundo, verdad? Sí. Moi ben. Pois veña, mentras respiras, pásalle o micro a outro compañeiro. Gracias, Martín. De nada. Hola, sou Juan. Hola, Juan, que tal? Ben. Que te gusta hacer en el centro? Que te gusta facer? No centro, gústame a traballar ben, poñer dúas pezas, e poñer cuatro, e facer caso a Natalia Cristina. Moi ben, genial, Juan, estupendo. Aprendes moito no centro? Sí. Sí? E pásalo ben cos teus compañeiros? Sí, me dá paga extra. Ah, díxome un paxariño hai un ratiño que eras capitán dun equipo de fútbol. Sí. Verdad? Ah, sí, e paso ben. E de que equipo es? Son no Magré. Ajá. E en el equipo que xogas que eres capitán? Son presidente de fútbol. De qué son equipo? Presidente capitán Jatri. De qué? Ala. De fútbol. Vale. E como De Calo, se no? De Calo. De Calo. Vale. Ah, he pasado ben, estar con meus amigos que teño aquí. Estupendo. E máis. Pasámoslle o micro ao siguiente compañeiro. Gracias, Juan. De nada. Sou José Ramón. Son José Ramón. E o que me gusta máis que facer son as manualidades. Ajá. Gracias, José Ramón. Son as manualidades. Queres falar máis? Man fala máis José Ramón. José Ramón non fala máis, xa falou dabondo. Gracias, José Ramón. A ver. Como é o teu nombre? Como te chamas? E de onde eres, Jesús? De Sar. De Sar. Moi ben, queres nos contar algunha cousiña que che guste facer? Que che gusta facer a ti, sobre todo? Ver Rex. Ver Rex pola tarde despois de comer, vemos Rex, somos fans de Rex. Que guai, que guai. Gústanche os canciños logo? Sí. Sí, a min tamén. Que é o Rex que é? Pois sí. É policía, verdad? Mira, e que che gusta sobre todo nos traballos, que che gusta? Que fas? Que che manda Cristina a facer? Cajetines. Cajetines, verdad? Gardámolos na caixa grande, sí? Sí. E cando as pinzas están no fondo de todo, que hai que facer? Colocalas. Colocalas. Sí, verdad? Encántalle acabar as caixas de traballo. Cando as caixas de que do material, cando as caixas están acabando o material, el encántalle terminar as caixas. Que ben, que ben. Pois moitas gracias por vir, Jesús. Seguimos. Contanos, como te chamas? Me llamo Moncho. Encantada de coñecerte, Moncho. Igualmente. Contanos, que che gusta facer no centro? Aos mostrarios. Os mostrarios gústavos ben a todos, eh? Sí. Quen fai os mostrarios? Eh? Quen fai os mostrarios? Mari Carme, eu e Natalia. E máis, vale. O resto facemos outros. E poñemos, son 36. Moi ben. Cara color. Moi ben. Mandámoslle pa Cortizo. Moi ben. Moi ben. Algunha cousiña máis que che guste facer? Estou moi contento alí con eles. Estás moi contento? Sí, Sí. canto me alegro. Non me estades contando nada. Eu sei que algún de vós fostes pregoneiro das festas. Fostes montar a cabalo. Fostes en burro tamén. Viñestes aquí á radio. Non me estades contando nada diso, eh? A ver, o si o pregoneiro que eu sei dun por aí que foi pregoneiro nos conta algo agora. Vale. Queres dicirnos algo máis, Moncho? No, graciñas. Graciñas a ti. Pásalle o micro ao compañeiro. Como te chamas? Robi. Moi ben. Estábate chiscando aquí ollo, non sei se me vías, porque eu sei que ti fuche un dos pregoneiros das festas. Sí. Queres contarnos algo desa experiencia? Como foi? Vergüenza. Dache vergonza? Bueno, pois se che dá vergonza non nos lo contes. Contanos o que ti queiras. Que nos queres contar? Bien. Bien. E que facemos con Mara? Que fixemos hoxe con Mara? Gimnasia. Oh, gústache moito a gimnasia. Mm. Ben. Cando temos gimnasia? Cando temos? Viernes. El viernes. Pero ahora viernes non pode vir, porque non pode vir? Porque non hai Bus. Non hai bus. Claro, pola folga, Entonces, vaya. ven, quen ven? Como se chama? Rus. Ruso. E facemos alí gimnasia. Te gusta la gimnasia? Como bailamos? Como bailamos con Mara? Con música. Con música de dónde? Mi tierra. De tu tierra. ¿Cuál es tu tierra? Santo Domingo. Santo Domingo, ¿verdad? Mexicana. ¿Y cuál es el cantante que a ti más te gusta, que llevas en el corazón? Luis Guerra. Juan Luis Guerra. Oh, nos gusta Juan Luis Guerra, verdad, chicos? Sí. Moi ben. Pois moitas gracias, Robi. Nada. Hola. Hola. Que tal? Dinos o teu nome e que che gusta Eva, facer no centro. Me gusta mucho coser y pegar las pegatinas. E que coses? Punto de cruz. Yo compro de esas de hacer y hago muchas cosas. Acabé uno y se lo voy a mandar a otros amigos de allá de Holanda. E que dibujo tenía ese que acabaste? Dos gatitos. ¡Oh, qué lindos! Y tienes amigos en Holanda? Sí. Caray, mira cómo se relaciona Eva, que tiene amigos. Una prima también. Y tú tienes una prima, Mari Carmen tiene una prima en Holanda. Muy bien, ¿quieres contarnos algo más, Eva? Ahora chove moito. Chove moito, chove moito. Viñestes no bus, seguro que Sí. vos mollastes ao subir, verdad? E pois eu quero que ir pa autobús tamén, pa ir pa casa. Pa ir a tomar o bocadillo do Ritromo, eh? Pa casa non vos levarán. No. Ah. Pois moitas gracias, Eva. Vale, cha, gracias a ti. <laughs> A ver, a ver. Contanos, como te chamas? Hola, chámome José. José? Gústame moito estar cos compañeros e traballar con eles. Pero ti en realidad do que querías falar era do teu equipo de fútbol. Sí. A que sí? Sí. Pois contanos, porque estás no mismo equipo de Juan, verdad? Pois estou indo a Calo a xogar ao fútbol. Xogo no Calo con Juan. Estou moi contento que levo un ano e medio xogando. Entrenamos os miércoles. E ti que número levas na camiseta? O 8. Moi ben. Son Josito 8. Josito 8, moi ben, Oito, moi ben. É máis o número. E marcas goles ou Bastantes. E como celebras os goles? A ver. Pois con gritos ou Moi ben, moi ben. Así, levantando os brazos para os que non nos están vendo. Moi ben, moi ben. O fillo de Cristina tamén xoga no Calo. Aquí sábese todo, eh? Non se pode ter un secreto, Cris. Non se pode facer nada que non se sepa. Nada, nada, Menos nada. mal que ela e eu non somos cotillas, porque as familias cando veñen decímoslle sempre non digades nada en público que non se poida saber en Arcea, porque aquí sabemos todo. Ah, eles son observadores, teñen boa memoria e gústalles falar. Sobre Pois sí. todo algúns que están aquí pola miña beira. Tamén me gusta traballar nos facer caixas, cajetines. Ahora mismo estou facendo pegando pegatinas nas láminas. Que estás aprendendo os últimos días? Cos cajetines. A cerralos, a doblar e cerralos. A revisar que haxa dúas pezas, catro, dúas pezas de cada. Ajá. Son O revisor. Como se chaman as pezas? As pezas, bases, dúas pinzas e dous patas, dúas patas. Moi ben, moi ben. Pois moitas gracias, José sigue xogando ao fútbol e contándonos cousas. Graciñas a vos. Hola, son María Nieves. Hola María, que tal estás? Ben. E que che gusta facer no centro? Pois gústame moito estar cos compañeros, sobre todo con Nati e Cris. E despois gústame dos traballos as peciñas que nos poñen que lle chaman patas. Ajá. E despois gústame moito tamén outras pezas que facemos que son cornitos, que teñen unhas planchas por debaixo e empatámolas cos cornitos. Tes que te prestar moita atención para poder facelo ben. Cóstame unha nadiña, pero bueno, fago. Falo ben, falo ben. Sí. Natalia e Cris poñen cara de que sí, de que o fas moi ben. Levo 9 anos aí no centro, pero síntome feliz, síntome contenta, sobre todo cas dúas, pero cos compañeros, con todos tamén. O día que non vas bótalos de menos? Moito. Moito, que ben, que ben. Moitas gracias, María. Hola. ¿Cómo te llamas? Óscar. Óscar. ¿Y a ti qué te gusta hacer? ¿Qué te gusta sacar? ¿Eh? Arandelas, ¿verdad? Arandelas. Ujú. ¿Y hay que hacerlo cómo? ¿Y dónde las pones las arandelas cuando las quitas? ¿En la bandeja? Sí. ¿Sí? Vuelta y vuelta sin arrancar, ¿verdad? <laughs> ¿A que sí? Sí. Bueno, ¿quieres contarles algo más? ¿Mm? ¿No? Vale. Le pasamos el micrófono a otro compañero, ¿vale? Gracias, Óscar. Hola, me llamo Carlos. Muy bien, Carlos, bienvenido. ¿Qué te gusta hacer en el centro? A mí, lo que me gusta mucho más, a mí, a veces monto cajas, igual que coges y cosas. Ajá. Le gusta montar las cajas. Muy bien. ¿Algo más? ¿Te gusta ir de excursión? Sí, me gusta mucho. Fuimos muchas veces, una vez a los burros. A los burros. A los caballos. ¡Qué guay! ¿Y fue fácil bajarse del caballo, Carlos? No. Fue por encima de la cabeza del caballo. Es verdad, es verdad. Pero que lo pasaste bien igual, ¿verdad? Sí. Hubo un momento de tensión, pero lo pasamos bien. Fue una experiencia diferente, ¿verdad? ¿Verdad? No hace falta hacerlo todo perfecto para disfrutarlo. ¿Verdad? ¿Y te gustó ir a dar el pregón de las fiestas a ti? Sí, también. Había mucha gente, ¿verdad? Un montón, un montón. ¿Quién nos cuenta algo más del pregón? A ver, que me quedo yo con las ganas. Tú, venga, cuéntanos tú. ¿Tú qué hiciste en el pregón? Dimos el pregón yo, Carlos, Robbie, Martín y Moncho y nada más. ¿Y qué tuvisteis que leer allí algo? Dimos, pero no me acuerdo mucho de Bueno. lo que era. Una orquesta. ¿Y había una orquesta? Grande. ¡Hala! Un montón, montón, un montón. ¿Y os pusisteis muy guapos para ir a hacer el pregón? Moi bien, moi bien. Fomos tamén na cabalgata de Reis Magos do Milladoiro eu máis Martín. Que ben. A tirar caramelos. Que ben. ¿Y María cuál fue? A la de Berto, a la de aquí de Bertamiráns. Que bien, que bien. Agora que vos parece si lle preguntamos a Nati e a Cris que nos digan que é o que lles gusta máis a elas de facer no centro? Que vos parece? Veña, Cris. A ver, a mí gústame moitas cousas, o que decía ela antes, de que chegas e sempre estás guapísima, dá igual os pelos como estén, que estés mollada, que estén os pés mollaos, sempre estás guapa, sempre es agradable, aínda que estés enfadada porque un berra, o outro fai, o outro tal e cual, sempre Martín sempre saca la respiración. Respira. Jesús encontrou que levamos alí 20 anos e encontrou que a entrada é de ferro, o suelo de ferro, e encontrou un día que pisando fuerte, como di Alejandro Sanz, no ferro, tamén desestresamos. E entonces desestresamos pisando fuerte, verdad, Jesús? Pum, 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 pum. E sacar de cada un o mellor, a mí me encanta. Me encanta. Eu estudiei, a ver, pedagogía por educación especial, entón, a ver, se tes a teoría, tamén aplicas a práctica. Moito mellor. E eso, intentando que sean o máis autónomo posibles, intentando que non olviden o que saben, porque agora, claro, todos cumplimos anos. E entonces cada vez sabemos un pouco menos ou perdemos habilidades, que nós tamén as perdemos. Certo. Quero dicir, aquí tengo a Robi que me carrexa as caixas, porque cada vez el lumbago me duele el lumbago, verdad, Robiño? E eu paso pipa, verdad? Tanto traballando como lectoescritura, cas actividades con Mara, que nos trae salsa, merengue e tal. A veces digo, venga, móvete para alí, móvete para lá, verdad? E de todo saco puntada. Outro día buscábamos información de un actor que non sabíamos como se chamaba o actor, pero sabíamos que facía películas de acción, verdad, Josito? Sí, de humor. Steve Austin e máis. Sí, pero metemos datos, o sea, aprenderlle, non? Se non sabes algo, pois metes tres datos e Google te dice, pois hai 20 opciones no, pois este non é, pois este non é. Ao final encontramos o actor que era, pero eso a eles válelle para si na súa casa pois ten que pedir un papel á Xunta ou que sea, sabes, pois teño dous datos, pois vou meter a ver que me di Google, a ver si podo, sabes, todo o que facemos no centro, claro. Que o apliquen eles na súa vida, non? Ou por exemplo, se nos enteramos dunha noticia, é dicir, decide na casa que está habendo estas estafas por WhatsApp, que non sei que, tal e cual, o sea, decide unha casa porque isto vale para as familias e tal, sempre intentamos colaborar mínimamente coas familias. Gracias, Vale. Cris. A mí yo creo que lo que más me gusta es descubrir cómo ellos aprenden. Hay veces que nos pasan cosas muy graciosas, porque, o sea, recuerdo claramente una vez que yo quería que uno pasara una cinta alrededor de unas cajas. Y él cogió la cinta y dio la vuelta caminando alrededor de las cajas. Porque yo me expresé mal, pero claro, nos reímos tanto. Porque uno a veces cree que habla claramente, pero no estás realmente diciendo el mensaje claro. Y hay veces Cuando ves que uno no da bien el mensaje, las que terminamos aprendiendo somos nosotras. La importancia de la comunicación, ¿no? De las palabras. Eu, por exemplo, non soporto a palabra entendiste, porque entendeu o que lle cadrou. Ti tes que facerlle que che demostre o que ten que facer para saber se o sabe facer ou non. Entonces, entendiste? Eso non vale para nada. Sí, porque el puido entender o que lle deu o que lle cadrou a el ou a ela. Non o que ti querías decir, o mellor. Claro. Entonces aí si lemos cousas e nos informamos e aprendemos, aprendemos nós tamén con eles, va. E eso en canto así o día a día máis ordinario, digamos. E para organizar estas excursións e estas actividades tan divertidas, imagino que será un proceso máis laborioso, non? Para saír do centro, como fixestes hoxe, que vos volvo a agradecer o esforzo por vir. Sí, bueno, hai veces que el Concello de Ames tamén colabora moito con nós, tanto en las subvencións como si tienen alguna idea ou alguna propuesta, ou nosotros tamén decimos temos tal propuesta, a ver si se puede realizar. Una cosa que hicimos que nos sorprendió, que les gustó mucho, fue ir a un spa. Nunca habían ido a un spa. ¿Y a cuál fuisteis? Y fuimos. ¿A cuál fuimos, chicos? Coge el micrófono, José. Fuimos aquí, a Brión. Al balneario do Tremo, puede ser? Sí. Sí. ¿Y os gustó? ¿Quién fue? Mucho. Que levante la mano quién fue. ¿Quién fue al balneario? Casi. Muy bien. ¿Y lo pasasteis bien? Muy bien, bastante. O ano pasado pintamos as estrelas que os reis lle regalaban aos rapaces na cabalgata de reis, cando iban falar cos reis, esas estrelas pintámolas nós. Moitas mans de pintura levaron esas estrelas. Vaqueros manchados, daba a pintura, verdad, Mari? Sí. Inda hoxe en día o meu vaquero ten un manchurrón verde alí de lado. Lembrádelo ben, deu traballiño, Y los cuencos de Arcea siguen verdes, así que seguimos aí. Moi ben. Pois moitas gracias, estamos chegando ao final. Moitas gracias por vir a todos e cada un de vós polo fácil que me fixestes esta aventura de estar aquí con nós. Gracias a Ames Radio, a Juan, ao Concello, por facer posible este espazo e gracias a ti que estás do outro lado das ondas. Feliz día.